25 de novembro de 2020, a Ana García comunícanlle que a través dunha páxina web alguén puxo prezo á súa vida. Crees que eso é unha cámara oculta ou unha película de ciencia ficción, porque eu sou unha persoa normal que vende peixe, que non anda en nada comprometido, e quedas é unha pesadilla. Queres despertar, pero nunca despertas. Os detalles do pesadelo son froito dunha investigación xornalística da BBC sobre internet profunda. Aí contrataron os servizos dos sicarios e pagaron en 2 entregas de bitcoins 18.000 euros por matar a Ana. Unha xornalista da BBC desprázase a Pontevedra e axuda a denunciar. Sen éxito na policía e finalmente efectiva na Garda Civil e nos xulgados. Chegamos á Policía Nacional de Pontevedra e ela identificouse como a periodista da BBC e nada, contámoslle a historia, a súa reacción e a súa maneira de traballar foi reírse de nós, que iso jajaja, unha película de ciencia ficción. Un mes despois deteñen o sospeitoso. Ana ponlle nome e rostro a quen pagou pola súa cabeza. É unha exparella coa que non tiña contacto desde hai anos. Que lle fixen? Que pasou? Por qué? Son as miñas preguntas, pero xamás na miña vida pensei en el, xamás. El especificou literalmente un accidente que parecera un accidente de tráfico ou un atropelo. Menos o meu posto de traballo, eu cambiei todo. Horarios, rutas, todo. A súa exparella foi posta en liberdade con cargos poucas horas despois da detención. A xuíza non considera que representa un perigo real para Ana porque a web era fraudulenta. A batalla legal dase nos xulgados de Caldas. Tamén pídese aí protección para Ana. Denéganlla. Foi unha estafa, gracias a Dios, por eso estou aquí. É a miña salvación. Pagou 2 veces para realmente verme morta. Non sei que probas quere a xueza. Creo que o que falta é o meu corpo. Eso para min non é xusticia. Sen xustiza e con moito medo son as palabras de Ana para estes 4 anos. Neste tempo o azar pone en contacto cunha detective privada que a súa exparella contratara para investigala, pero que ao non atopar indicios de nada solicitoulle un axuste de contas. O informe da detective engádese ao caso. Con todo, e malia sumarse unha presunta nova intención de matala, a xuíza decide arquivalo. Ana recibe a noticia do arquivo do caso o mesmo día en que o ex pasa por diante da súa peixería. Vino como quedaba parado mirando hacia min. Acórdome que dicíalle a miñas compañeras está aí, está aí, está aí. Xa rompín a chorar. No momento xa chamei inmediatamente ao meu abogado. Me dicía, tranquila Ana, vamos a loitar. Sí, tío, necesito. Non me digas que vai quedar libre, eu estou aquí con este medo. O recurso do seu abogado na Audiencia Provincial de Pontevedra reabre agora a causa. 275 casos en todo o mundo que destapou a investigación da BBC, todos, agaso de Ana, a única española, foron xulgados e condenados. A Universidade de Santiago intentará desencriptar o ordenador e o móvil do sospeitoso. Ábrese unha ventá de esperanza nunha vida con medo desde hai 4 anos. Intento vivir. Intento porque teño a xente magnífica ao meu lado. Sigo mirando para os espellos se alguén me persigue. Sigues con medo a cruzar, sigues vivindo con medo. Xustiza, quero vivir, non pido nada. Nada máis que mirar cara adiante e poder ver o horizonte.